Ola, pois seguimos. Empezo cun recado que vos teño que dar. As sentenzas ás que fixo referencia agora Suso Costas e que deixou aquí quedan depositadas no CDSG. Entón, quen queira unha copia, van escanealas e envíallo mediante consulta a quen queira, Susana e Ro. Vale. Despois da aproximación que Xesús Costas vende facer sobre a materia da normalización, bueno, está claro que estamos en tempos de cambios na xestión pública e que a implantación electrónica, bueno, damos un pequeno avance, pasamos a implantación electrónica que implica renovación de métodos de traballo e xera tamén cambios legais. Pode parecer que este tema queda pechado dentro das paredes dos concellos e das deputacións e que non nos afecta na nosa vida diaria como cidadáns, pero a verdade é que estas mudanzas están a facer recuar, alén das sentenzas que digan os tribunais, estas mudanzas no funcionamento administrativo están a facer recuar avances que parecían que todos tiñamos por consolidados. Por exemplo, se pensades en axudas ou en subvencións que convoca pois calquera concello, moi seguramente estades afeitos a ver os formularios de solicitude e as tramitacións en galego. A ninguén lle extraña iso é o normal e todos damos por sentado que é, vamos, xustísimo e habitual e que se abeira as competencias para normalizar a lingua que se veñen desenvolvendo nos últimos 34 anos. Pero agora están pasando cousas como, pois, o caso real que veño de sufrir e que vos vou a contar rapidísimamente. O Concello de Pontevedra tivo que darlle publicidade obrigatoriamente en castelán as bases duns premios que se chaman Benveñas Maio e que é unha convocatoria para un concurso escolar que ten como obxectivo promover o uso da lingua galega só entre escolares matriculados en centros públicos do Concello de Pontevedra. Bueno, pois iso houbo que traducilo ao castelán para darlle publicidade e que todo o mundo pudese coñecelo. Houbo que traducilo en castelán porque o Concello fixo tamén se fixo en galego, pero non era o necesario. Este tema do uso da lingua a todos nos parecía consensuado e encarreirado desde hai moitísimos anos, pero con tristura ou máis ben con teimosía, coa teimosía de non querer recuar en dereitos, consideramos necesario volver traelo aos encontros, porque, como nos van a explicar as nosas convidadas, afecta non só o traballo interno da administración, sino tamén, como vos dicía, ten efectos para todas as persoas que estamos preocupadas polo uso e pola situación da lingua galega. Este cambio de funcionamento de determinados trámites está a prexudicar o estatus e o uso que desexamos e que son xustos para a nosa lingua. Por iso, ese é o punto de partida. Pero, por fortuna, nos concellos e nas administracións públicas non só se traballa pola lingua desde os servizos de normalización lingüística. Por sorte e por fortuna, hai profesionais especialistas noutros ámbitos que están tamén preocupadas e preocupados por esta situación e teñen a sensibilidade e a formación acaída para mostrarnos o camiño a seguir, como agora acaba de facer Suso, e como as achegas que imos escoitar hoxe aquí, de tres xuristas, aínda que na mesa vedes só a dúas, pois imos escoitar as achegas de tres xuristas que son especialistas en administración local e que van a analizar se hai recentralización de servizos, as causas da situación actual e os efectos que está a ter esta situación no traballo diario dentro dos concellos e, polo tanto, tamén na sociedade. Dicía que imos escoitar as reflexións de tres, inda que aquí vedes a María del Carmen Pazo Sarea e a Alicia Paula Otero González, porque, Maica traballa no Concello de Vigo, é xefa do Servizo de Inspección de Tributos do Concello de Vigo, tamén colabora coa asesoría xurídica, e Alicia é a xefa do Gabinete de Alcaldía do Concello de Pontevedra. Falta na mesa, inda que estivo traballando moi estreitamente con elas as dúas, Marga Parajo Calvo, que desde que foi convidada a participar na mesa sabía que non ia poder participar aquí, pero non por iso deixou de traballar e de coordinarse con elas dúas. Así que, bueno, non lles roubo máis tempo e, nada, agradecemosles moitísimo as tres o seu traballo e a boa disposición para participar na mesa.
Empezamos, entón, con Mónica. Bueno, pois nada, boas tardes. O primeiro, agradecer a invitación a estar hoxe aquí. Bueno, temos un guión da intervención un pouco para que podades seguila. Imos a analizar a perspectiva da nosa intervención, cal é o punto de partida, contextualizar a implantación das medidas que imos a analizar e xa entrar un pouco en detalle en algunhas delas cal é a incidencia que ten no uso normal da lingua para tratar o tema, non? Entón, o primeiro que temos que dicir que imos, bueno, o tema proposto é recentralización de servizos e lingua. Queremos poñer de manifesto que sí existen publicacións solventes sobre este tema, que analizan o tema dunha perspectiva constitucional, administrativista. Nós o que imos a chegar é unha visión dinámica polo desenvolvemento do noso traballo diario na administración local, porque asistimos a situacións preocupantes que moitas veces polo ritmo de traballo non nos paramos a analizar, pero que están incidindo e moitas veces creando situacións regresivas en relación co uso normal do galego, que é a lingua propia e a que temos que aplicar na administración local, non? Entón, unha vez plantexada a perspectiva da intervención, situámonos no punto de partida. Estamos nun momento, xa hai uns anos, nunha situación de crise económica e, ao mesmo tempo, nun momento onde as tecnoloxías, as obrigas de transparencia, de publicidade, son impostas polo legislador, non? Entón, se implementan unha serie de plataformas e de mecanismos informáticos e de medidas que se ven favorecen estes obxectivos, veñen dentro do Estado central. Entón, descoñecen, non se preocupan, o Estado se pon en modo austeridade, control do déficit, control da estabilidade orzamentaria, pero descoida un mandato constitucional, que é o mandato normalizador, e moitas veces asistimos a unha violación do principio de xerarquía de fontes. Entón, vía instruccións que veñen dos directrices e circulares, se desbarata todo o réxime legal, non? Entón, queremos poñer de manifesto esta problemática que nos afecta todos os días e facer unha reflexión conxunta e solucións a tomar ou estrategias a seguir, non? Bueno, como dicía, isto non xorde da nada, non? O primeiro punto para contextualizar a implantación destas medidas é a crise económica, non? A crise económica funciona como soporte deste proceso centralizador, non? Os autores coinciden en sinalar que nunha situación de crise económica en un estado complexo como o noso, que non só hai un nivel central, senón que hai un nivel autonómico e local, emerxe a figura do Estado exercendo un liderazgo absoluto e descoñecendo outros aspectos, non? Entón, aparecen novas regras de xogo e aparece un dereito novo. Un dereito que se caracteriza porque é un dereito centralizador. Se quere controlar o déficit, se quere controlar a estabilidade orzamentaria e se prima estes obxectivos. Entón, para acadar isto, o máis cómodo é a uniformidade. Entón, todo igual para todos, medidas impulsadas dende o Ministerio de Facenda, porque manda, quen manexa o orzamento manda, non? Se produce así se refortalece o papel do Estado como director e supervisión e se produce un correlativo debilitamento das comunidades autónomas e das entidades locais. Baixo esta premisa de situación de recesión económica, xorden leis, como xa comentou Suso, como é a Lei de Racionalización e Sostibilidade da Administración Local, que é unha lei do ano 2013, que en Galicia ten o seu correlato noutra lei a 5/2014, e o legislador estatal
obstaculiza esta segunda descentralización. Entón, aínda que a ponencia se chama recentralización de servizos, tamén existe unha recentralización de competencias, non? E outra nota caracterizadora é que aparece un dereito de emerxencia. As leis emanan do Parlamento, pero existen figuras como os decretos leis que emanan do Goberno. Entón, se fai un uso abusivo desta figura e se sustrae do Parlamento esta función, non? Polo tanto, estas políticas de austeridade someten o sistema a presións centralizadoras. Por outra parte, acudimos a un momento en que, para conter o gasto público, se quere racionalizar as estruturas administrativas, non? No ano 2012 se constitúe unha comisión para a reforma das administracións locais, das administracións públicas, que elabora un informe que seguro que os sona, que é o informe Cora, do ano 2013, que se plantean unha serie de medidas para conter o gasto público, para simplificar os procedementos administrativos e se recomenda unha reforma do ordenamento xurídico. Así aparecen as novas leis de procedemento administrativo, a 39-2015 e a do sector público, que é a 40-2015, que impulsan as tecnoloxías da información. Entón, isto dá pé tamén á creación destas novas plataformas que veñen impulsadas desde o Estado central, non? E, por outra banda, para contextualizar a situación, a crise produce cambios tamén nas exigencias da cidadanía. A cidadanía exixe máis transparencia na vida pública e a transparencia é un requisito da democracia, non? Só persoas e cidadanía ben informada pode xulgar o que fai o seu goberno. Entón, neste contexto, tamén aparece a Lei de Transparencia no ano 2013, Acceso a Información Pública e Bo Goberno, Lei 19-2013, que impón unha obriga de publicidade activa e tamén reforza a idea de que se necesitan plataformas de información que reforcen a transparencia. Unha vez analizado o contexto, ora entraremos a ver algunha destas medidas, cal é o seu orixe, como afecta este uso normal da lingua en Galicia, non? Bueno, en primeiro lugar, imos referirnos á situación dos recursos en materia de contratos públicos e a súa resolución polo Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuais. Bueno, na administración, a actividade na contratación pública ten é un sector de actividade moi intensa, entón, todos os que traballamos na administración, os contratos, bueno, pois é unha materia, ademais, moi cuestionada, entón, a transposición da normativa comunitaria ao ámbito nacional fai que haxa que modificar a Lei de Contratos do Sector Público no ano 14 para transpoñer esas directivas e se introduce ese recurso especial en materia de contratación, non? Que pasa para resolver ese tipo de recursos? Que o texto refundido da Lei de Contratos permite dúas opcións. Que existe un Tribunal de Recursos Contractuais central ou que as comunidades autónomas creen o seu propio tribunal para a resolución deste tipo de recursos a través da figura do convenio de colaboración. Entón, en Galicia non se fixo uso da posibilidade de crear este tribunal propio, suscribiuse un convenio que está publicado no BOE de 25 de novembro de 2013, entón os recursos en materia de contratos os resolve o Tribunal Administrativo Central. Que incide, outra vez, late detrás disto medidas para racionalizar e conter o gasto. Entón, como afecta esta medida ao uso normal da lingua? Pois que, como en Galicia non temos un tribunal propio, para que coñeza deses recursos, temos que remitir os expedientes de contratación ao Tribunal Administrativo Central que está en Madrid. Entón, este convenio prevé que eses expedientes, por estar redactados total ou parcialmente en algunha das linguas oficiais, ten que ser obxeto de traducción. A ninguén se lle escapa o volumen dun expediente de contratación e
en vez de crear un tribunal propio e velar por evitar este tipo de traducións, cada vez que se interpón un recurso, os concellos ou a Xunta ten que facer esa traducción e mandar todo traducido. Entón, choca que se cree esta medida para conter o gasto e se nos obligue a facer estas traduccións e que se crea conciencia nos funcionarios de que, bueno, xa imos facelo en castelán porque se recurren xa o temos que traducir, non? Entón, plantea aquí unha brecha importante este tema. Outra das medidas que se toma neste contexto é a implantación dun taboleiro edictal único. Ata o ano 2014, que se promulga esta Lei 15/2014 de medidas de racionalización do sector público e outras medidas de reforma administrativa, cando se tentaba notificación a particulares en procedementos administrativos e resultaban ausentes ou descoñecidos, había que mandar os correspondentes anuncios aos boletíns oficiais da provincia. A partir desta lei do 2014, con efectos de 1 de xullo do 2015, xa non se fan esas publicacións no Boletín Oficial da Provincia, senón que se mandan directamente ao Boletín Oficial do Estado. Xustifica esa introdución deste taboleiro na seguridade xurídica que supón o BOE, según indica a exposición de motivos desta lei. Entón, como afecta a exixencia de que teñamos que mandar todo o BOE en relación co uso normal do galego polas administracións? Pois que ata esta lei publicábamos nos correspondentes boletíns oficiais da provincia. Entón, os boletíns oficiais se regulan nunha lei do 2005 que os configura como un servizo público dependente das deputacións provinciais. Os anuncios que os concellos teñen que remitir aos boletíns oficiais da provincia teñen que estar en galego. Bueno, neste tema tivemos hai uns anos unha sentencia interesante en Pontevedra porque na Deputación había resistencias a publicar os anuncios en galego, se mandaban en castelán e finalmente o xulgado do contencioso administrativo deu a razón ao demandante e obrigou non só a que os anuncios estén totalmente e íntegramente publicados en galego, senón a que a estrutura, a carátula, a denominación e todo o formato dos boletíns oficiais da provincia teñen que estar en galego. Que pasa agora? Que agora vamos directamente ao BOE. Entón, o BOE, eu convido-vos a que fagades a proba, entrades páxina BOE, e á dereita, arriba, hai disposicións xerais, anuncios, autoridades, notificacións. Ides a notificacións. Poñedes un control P, poñedes Ourense, o que queirades, a Coruña. Entón, ides ver as publicacións dos diferentes concellos. A plataforma para remitir os anuncios te obriga necesariamente a mandar o anuncio en castelán e te dá a posibilidade, se queres, de mandalo na outra lingua cooficial, pero se non queres, non, porque ti, administración, ves cumprida a túa obriga de publicar o anuncio con mandalo en castelán. Que fan moitos concellos? O mandan en castelán. Entón, ti pinchas aí e ves que se vai nos dous idiomas, o primeiro vai ser o anuncio en castelán, nun PDF, e despois, ao final, o galego. Faced a proba porque a maioría dos concellos galegos están mandando en castelán únicamente. Entón, o mandato normalizador aí se incumple totalmente, non hai ningunha consecuencia e volvemos ao de sempre. Para que o vou facer en dous idiomas se o mando en castelán e xa cumplo, non? Entón, é unha regresión respecto da situación anterior. Outra medida é a adhesión a plataformas electrónicas estatais. O Estado monopoliza o control nesta situación de crise, entón, debido á pouca capacidade, ademais, económica das administracións autonómicas e locais, é o que crea estas plataformas estatais, non?
A doutrina refírese como que son extorsións, imposicións e un atentado ao principio de autoorganización das propias administracións públicas, porque se unha comunidade autónoma ten medios e un concello grande para crear as súas propias plataformas, empregar a súa lingua oficial nunha comunidade autónoma como Galicia, ten que adherirse a estas plataformas estatais, totalmente, como comentará máis polo miúdo Alicia, que pasan por alto a existencia de outras linguas que non sexa o español, e entón, baixo un mecanismo moi sutil, se di, vostede se quere crea a súa propia plataforma, pero acompaña un informe do artigo 7 da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria, onde di que pois non vai incumprir ningún principio de teito de gasto, de estabilidade orzamentaria, co cal, que se fai? Pois que todas as administracións, e ademais, agora que está empezando esta implantación, adírense ás plataformas estatais e se siguen as directrices que veñen marcadas dende ali, non? Entón, un exemplo desta adhesión a plataformas electrónicas estatais o temos na Lei 39 de procedemento, que xa entrou en vigor o 2 de outubro e que, supón unha digitalización de todo o procedemento administrativo e na súa disposición adicional segunda recolle esta previsión de adhesión a plataformas estatais que na práctica é ou sí, porque ninguén vai a incorporar este informe de sostenibilidade, non? Entón, pois, isto tamén afecta ao uso normal, polo que dicimos, polo que o seguir as plataformas estatais confeccionadas íntegramente en español, pois as linguas distintas do español quedan totalmente olvidadas. Agora Alicia vai entrar máis en detalle na base de datos nacional de subvencións, onde si se poñen de manifesto de xeito máis preocupante estas cuestións que vos comento eu, e fai unha comparativa coa plataforma de contratación do sector público, incluso con algún exemplo práctico. Hola, boas tardes. Bueno, queres cambiar? Bueno, poño aí para... Por si vemos o ordenador. Bueno, boas tardes. Pois eu vou vos falar, sobre todo, da base de datos nacional de subvencións, que é unha destas plataformas das que nos falou Maica e que nos está levando un pouco polo camiño da amargura. Coñezo porque eu traballo sobre todo en materia de subvencións. Penso, na miña opinión, creo que é un pouco menos coidadosa ou menos sensible que as outras plataformas das que estamos falando con respecto ao uso normal do galego polas corporacións locais e, ademais, afecta a actividade administrativa de fomento, que é unha actividade que ten moita visibilidade pública, ten unha visión positiva pola cidadanía, realízase moito traballo co tecido asociativo, e ten unha pluralidade de destinatarios, traballase moito cos administrados e agora vemos que temos que mudar a forma de traballar, non só por utilizar unha plataforma electrónica, senón porque temos a obriga de traducir determinados actos que antes o facíamos totalmente en galego. Entón, como dixo Maica, polas obrigas implantadas da Lei de Transparencia, pola cultura de transparencia, loita contra o fraude, bla, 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 e todas estas cousas, pois, no ano 2015, configúrase unha nova estructura e funcionamento da base de datos nacional de subvencións, que xa existía dende o 2013. Aparece na Lei Xeral de Subvencións, o que pasa que nesa lei aparecía como un simple deber de comunicar a Administración a intervención xeral do Estado, pero nada máis que efectos estatísticos e informativos. Que pasa? Que no 2015, 10 anos despois, e despois de todo o que explicou Maica de modernización da Administración e dos deberes da Lei de Transparencia, esta base de datos, a Lei de Racionalización do Sector Público, a modifica e xa aparece a base de datos nacional de subvencións
en mayúsculas. E nos di que a través desta se opera o Servizo Nacional de Publicidade de Subvencións. Entón, eu vou vos explicar 4 puntos para que entendades a importancia da utilización da base de datos, que entrou en vigor o 1 de xaneiro, a súa utilización é do 1 de xaneiro de 2016. Levamos apenas un ano e pouco traballando con este novo sistema. Entón, en primeiro lugar, a base de datos é unha plataforma de utilización obrigatoria. É como un rexistro, unha base de datos, un rexistro no que as administracións públicas teñen que comunicar todas as convocatorias de subvencións que se fan e aos beneficiarios e as subvencións que se van outorgando. Pero non xoga este sistema que nos dicía Maica de posibilidade de adherirnos, ter os nosos propios medios de publicidade, adheríndote, se queres e se non podes, a unha plataforma estatal. Este é o punto único e nacional para a publicidade das subvencións. Todas as administracións temos que comunicar información relativa ás subvencións públicas. E, ademais, esta comunicación que se lles fai é determinante, é importantísima, porque dela vai a depender a validez da convocatoria e a eficacia tamén da convocatoria das subvencións. A lei o que nos di é se a publicidade non se fai a través da base de datos nacional de subvencións, pode ser determinante da anulabilidade da convocatoria. E, ademais, a eficacia da convocatoria non empeza cando ti envías o anuncio Bob, que podes facelo, ou cando publicas na túa sede electrónica. Non, a eficacia da convocatoria comeza dende o momento no que se publica na base de datos nacional de subvencións. Por outro lado, outra das características é que, mentras que antes nos o que facíamos era para darlle publicidade á convocatoria, o obrigatorio era publicalo no Boletín Oficial da provincia, e despois por outros medios, en prensa ou nas sedes electrónicas, nas webs, pero sempre no Boletín Oficial da provincia, agora o sistema que se establece a partir da modificación do 2015, é que nós o que temos que facer é enviar información á base de datos de subvencións. Dentro desa información, nos enviamos o que eles chaman extracto da convocatoria en castelán e, se queremos, en galego. E ese extracto da convocatoria é o anuncio que despois a propia base de datos remite ao boletín oficial correspondente. Entón, toda a publicidade da convocatoria depende de que remitas a información á base de datos de subvencións. Outra cuestión tamén moi importante é que os responsables da remisión desta información van a ser os interventores ou interventoras, as persoas responsables da intervención municipal. A lei atribúelles a responsabilidade de remitir a información á base de datos de subvencións, pero a información que teñen que remitir non é de calquera forma, é da forma establecida na lei e cos criterios que se determinan dende a base de datos, o sea, dende a base de datos nacional. E nos di a lei que ten que ser, nos di, os responsables de suministrar información de forma exacta, completa, en prazo e respectando o modo de envío establecido. Entón, moitas veces, os criterios internos dentro de cada concello de como debemos tramitar e remitir esa información e facer os expedientes, pois van a depender da persoa que desempeñe o cargo da intervención e da sensibilidade tamén destes funcionarios, que son moi cautelosos porque a lei sanciona a non remisión de información, nos di que se non remite esa información, a administración pública que non remite información á base de datos é unha falta grave, independentemente de que ti lle deas publicidade por todos os medios posibles. Se non remites a información á base de datos, é unha falta grave que pode sancionarse coa imposición de multas de ata 3.000 euros que poden ser reiteradas por cada mes. Entonces, os interventores están moi cautelosos por estas razóns. A custodia e administración da base de datos de subvencións
se lle encomenda pola lei a Intervención General da Administración do Estado, que é un organismo que depende do Ministerio de Facenda. Entón, a lei, o que lle di a Intervención General da Administración do Estado é que pode dictar instruccións para ordenar este procedemento. Pero as instruccións que pode dictar a Administración a Intervención do Estado son para cousas moi concretas e nos di que é para concretar cales son os datos, os documentos, os prazos e os procedementos para remitir esta información. Nada máis que para isto. A Lei de Racionalización do Sector Público, que establece a base de datos nacional, non fala da lingua na que se debe remitir a información. A Lei de Transparencia non fala da lingua na que se debe facer a publicidade nin a información das subvencións. A Lei de Subvencións tampouco fala da tramitación da lingua, da tramitación dos procedementos. Pero a intervención do Estado, utilizando esta habilitación que aparece no artigo 20 da Lei Xeral de Subvencións, dicta unha resolución a finais casi a piques de entrar en vigor o sistema, a finais do 2015, o 12, creo que foi o 12 de decembro de 2015, publica unha resolución que di que é para regular o procedemento e, ademais, para ver como ten que remitirse despois os anuncios aos distintos boletíns. Entón, nesta resolución da intervención do Estado é na que nos din como temos que remitir a información a base de datos. E nos di: el órgano gestor suministrará a la base de datos nacional de subvenciones, en todo caso, el texto de la convocatoria en la lengua española oficial del Estado, el texto del extracto de la convocatoria en la lengua española oficial del Estado, los datos estructurados de la convocatoria en la lengua española oficial del Estado. Además, podrá incluir los mismos textos de la convocatoria y del extracto en una segunda lengua oficial. Entón, é o sistema que comentaba Suso. Tedes que facer todo en castelán e, se queredes, ademais, poñedes unha columna na que sexa outra lingua oficial. Estamos volvendo a unha regulación casi que do ano 86. Simplemente, para explicar moi brevemente, estes documentos e estes textos que temos que remitir agora en castelán son o texto da convocatoria que a propia resolución da intervención do Estado define como o acto administrativo polo que se inicia o procedemento de subvencións. O texto do extracto da convocatoria é unha cadea de texto que nós temos que remitir en castelán e, se queremos, en galego, pero que vai a constituir o anuncio que despois se publica no boletín oficial, no BOP, no noso caso. E os datos estruturados da convocatoria son os datos que van a aparecer na interface. Entón, podemos mandar en galego o texto da convocatoria e o extracto, que vai a ser anuncio. Pero os datos que aparecen na convocatoria, na interface, só se poden cubrir en castelán. É unha resolución da Intervención General do Estado, unha resolución que non ten carácter, non ten rango legal, debería ter carácter meramente organizativo e para as competencias de intervención do Estado, e que se salta toda a normativa que xa comentou Suso, que durante 30 anos se estuvo conformando o Estatuto de Oficialidade do Galego para que despois, a través dunha resolución da Intervención Xeral do Estado, nos estemos saltando o mandato normalizador, o Estatuto de Oficialidade e tamén a Lei de Procedemento Administrativo da Traducción de Textos. Entón, Constitución que contén un mandato normalizador aos estatutos para un mandato de oficialización da lingua galega aos estatutos de autonomía. Estatuto de Autonomía de Galicia, a Lei de Normalización Lingüística. Todas establecen que o idioma propio e oficial de Galicia é o galego. A Lei 5/97 da Administración Local de Galicia que di que a lingua propia das administracións locais é o galego. E, sobre todo, cando falamos de que as convocatorias e o texto do extracto, que ao final vai a ser o anuncio,
son actos administrativos que forman parte do procedemento, temos a Lei 39/2015, que é a que regula o procedemento administrativo. E o artigo 15 desta lei o que nos di é: nos procedimentos tramitados polas administracións das comunidades autónomas e das entidades locais, o uso da lingua axustarase ao previsto na legislación autonómica correspondente, que é a que citamos e a que tamén fixo referencia a Suso. A Administración Pública Instructora deberá traducir para o castelán os documentos, expedientes ou partes destes que deban producir efecto fora do territorio da comunidade autónoma. Se deben producir efectos no territorio dunha comunidade autónoma onde sexa cooficial esa mesma lingua distinta do castelán, non será precisa a súa traducción. Pero a intervención do Estado, pois, tira un oso e todos vamos detrás e agora temos pois unha arroutada traductora que, bueno, aparte de supoñer unha carga importante de traballo, dá algunhas situacións curiosas que despois encontraremos na base de datos, porque, claro, cada un pois, fai o que pode dentro disto, pero en todo caso temos un mandato de traducción que se fai por unha norma que non ten nin rango nin competencia para obrigar a traducir actos do procedemento administrativo. Pero, ademais, moi interesante que a Intervención General da Administración do Estado non só establece a obriga da traducción de traducir estes documentos e de remitir a información nesta lingua, senón que, ademais, nos di por que temos que facelo. Non? Este é un documento que sí que aparecía na sinopse, que se chama Respuestas a preguntas frecuentes sobre la base de datos nacional de subvenciones y sobre el Sistema Nacional de Publicidad de Subvenciones. Este documento é un documento que está colgado na página web do Ministerio. Está elaborado polo equipo de Administración e Custodia da Base de Datos Nacional de Subvencións. Nel, quero dicir que tamén que se fai fincapé en que non se trata dun documento doctrinal, nin se trata dun informe. Simplemente o que queren é ilustrar, axudar aos usuarios desta base, que son as persoas responsables de intervención dos concellos, de como ten que remitirse a información. Entón, eu penso que resume perfectamente cal é a consideración das linguas oficiais en determinadas instancias estatais. Entón, nos di, a pregunta é: ¿por qué los órganos de administraciones públicas con lenguas cooficiales deben remitir la información en español? Existen varias razones. En primer lugar, los destinatarios del Sistema Nacional de Publicidad de Subvenciones son todos los ciudadanos y para que se cumpla el principio de transparencia, la información debe ser comprensible por todos. La lengua común es el español. Todos los ciudadanos tienen la obligación de conocerla y el derecho a usarla. Si la información de aquellas regiones donde existen lenguas cooficiales se registrara solo en estas últimas, se estaría privando a los ciudadanos del resto de comunidades del conocimiento e información al que tienen derecho. Entón, eu tiña aquí varias, pero desta parte de aquí parece que non se cumple o principio de transparencia cando só facilitas a información en lingua galega, cousa que se fai noutros procedementos normais a través das sedes electrónicas e das páxinas web do Concello, de moitísimas. Non sei, pois orzamento xeral, a relación de contratos menores, esa non se debe cumprir o principio de transparencia, porque está nada máis que en galego. Ademais, aquí o que se invoca é o dereito dos cidadáns a coñecer en todo momento as convocatorias de subvencións. E é un dereito do que fala o artigo 20 da Lei de Subvencións. Despois da modificación do ano 2015, se establece un novo dereito a que todos os cidadáns teñen que saber as convocatorias de subvencións que se publican en cada momento en calquera parte do Estado. Entón, aínda cos actos que nos mandan traducir non sirvan para nada a unha señora de Murcia ou de Andalucía ou de Cataluña, nós temos a obriga
de traducilos, porque eles, se queren, poden consultar as subvencións, aínda que nin lles afecten, nin produzan efectos fora do territorio do Concello, nin se poidan presentar as subvencións, nin vai a ser interesados, nin beneficiarios, nin nada. Pero como teñen dereito a coñecelos, pois temos que traducir actos esenciais do procedimento administrativo na parte das subvencións. O documento este que vos estou dicindo continúa na súa xustificación e nos di: en segundo lugar, los usuarios de la base de datos nacional de subvenciones están presentes en todas las administraciones públicas, local, autonómica y estatal. La lengua común constitucional de todos ellos es el español o castellano. Si solo se registraran las lenguas oficiales, se estaría oscureciendo el contenido de una base de datos nacional de subvenciones e imposibilitando el cumplimiento de sus fines, e pon la lucha contra el fraude y la mejora de los procedimientos de gestión de subvencións. Tramitar en galego supón o escurecemento do procedimento administrativo. E iso é fraude, favorecer o fraude e impedir a loita na xestión das subvencións. Aquí insístese, e fala varias veces neste documento, de a lingua común, e fala da lingua común constitucional. Pero a lingua común é un concepto que eu non coñezo, non sei se Suso ou Maica, que aparezca en ningunha lei. Temos a lingua oficial e despois falan tamén de lingua propia, pero lingua común non. A lingua común é un concepto que é unha idea política e que corresponde a un determinado ideario político. Pero non, penso que non é apropiado utilizar o concepto de lingua común cando nos estamos referindo á lingua que regula o procedimento administrativo. O procedimento administrativo se explica polas normas que regulan ese procedimento e non por ideas ou opinións da intervención general do Estado. E despois o de oscurecer o procedimento, claro, é que non hai linguas que sean transparentes e outras linguas que oscurezan o procedimento. Pero, bueno, nos sigue dicindo. Si no disponemos de la información en una lengua común, ¿cómo se implantaría la búsqueda de concurrencias, inhabilitaciones, situaciones de sobrefinanciación, control de mínimos? Si esto no fuera así, la base de datos nacional de subvenciones sería ineficaz. Pois para evitar que sexa ineficaz, podes mandar información e que o traduzan eles, que non é un problema coas linguas que aparecen, coas que poden aparecer na base de datos, como se traducen tamén o catalán, o euskera, pero que o fagan eles. Se é unha necesidade da base de datos e da administración central, que establezcan pois as medidas e os mecanismos e que contraten o servizo de traducción. Pero non que obriguen a mudar a tramitación común e normal no procedimento administrativo a través dunha norma, ademais, que non lle corresponde facer esa regulación. Bueno, despois aquí tamén invocan que, como unha parte da base de datos ten que mandarse á Unión Europea, pois ten que mandarse nun dos idiomas oficiais. E dos idiomas oficiais da Unión Europea, o único de España é o español. Entón, temos que mandar a información en español. Repito, se teñen que mandar, pois que o traduzan eles. E nos di, pero la base de datos respeta los derechos lingüísticos de todos. Y para amparar estos derechos, permite recoger todos los textos y elementos de información en español y en una segunda lengua cooficial, allí donde esté previsto. Los ciudadanos de esas comunidades podrán informarse en la lengua de su elección. Además, la publicidad de las subvenciones en la base de datos nacional de subvenciones y en el Sistema Nacional de Publicidad de Subvenciones no excluye la publicidad por otros medios y en otras lenguas, si así fuera oportuno. Por ejemplo, un ayuntamiento, en consideración a sus porcentajes de población inmigrante, puede publicar las convocatorias y las concesiones a través de su sitio web u otro en otro idioma. Por ejemplo, guaraní,
árabe, rumano o uzbeco, pero en la base de datos nacional de subvenciones la tiene que registrar, cuando menos, en español. Entón, eu creo que aquí están as ideas nas que se resume a esa consideración que teñen dende o Ministerio de Facenda do que son os idiomas oficiais. Hai un idioma común, que é o español, que, como é común, pois justifica a prevalencia sobre calquera outro. A idea de liberdade de elección da lingua, tes que ter os dous, e ti libremente podes elexir en cal te podes informar, porque os dereitos lingüísticos son das persoas. Os idiomas non teñen dereitos. E despois, a consideración da lingua como unha curiosidade ou como unha peculiaridade das regiones. Igual que un concello ten moitos rumanos, pois aquí, igual que temos o marisco ou a muiñeira, pois temos o galego. Entón, o que pasa é que se nos ocurre tramitar o procedimento, que é unha excentricidade totalmente inútil, pero nos deixan, porque como guaraní, como uzbek, aparte, ni sequera se refiren a outras linguas do Estado que non son oficiais, non? Van a esas así de tal. Entón, claro, cando tes que traducir un texto mellor de 12, 13, 15, 20 folios, pasas unha mañán para mandar a base de datos, para mandar información e para ser cumpridora, e mandada, e te din que por isto, bueno, pois é un pouco frustrante. Exemplos concretos que esta cuestión da traducción podemos atopar na base de datos. Mira, temos, por exemplo, do Concello de Vigo, estaba colgada na base de datos unha convocatoria, neste caso era un convenio, coa súa traducción. E a traducción era proyecto de convenio con el Centro Recreativo, Artístico y Cultural de Corujo para el desarrollo de un programa de dinamización infantil y juvenil. Temos a Consellería de Cultura, ten tamén varias convocatorias e varios convenios publicados na base de datos, prácticamente todos eles para o fomento da cultura galega e para o fomento da lingua galega, aos que só se pode acceder en castelán. Non hai enlace, non hai os datos de interface están en castelán e o único documento que está colgado é en castelán. Seguramente na páxina da Consellería eses documentos estarán colgados, non o dubido, en galego. E non sei se en castelán tamén, pero seguro que en galego están disponibles. Pero no punto único, na base nacional, na importante, en a que determina a eficacia, eu só podo acceder a estes en castelán, por exemplo. Resolución de la Consellería de Cultura, Educación y Ordenación Universitaria pola que se lle concede unha subvención directa a la Asociación Vaguas da Terra para financiar los gastos correspondientes a la Muestra Folclórica Internacional de Viveiro. Son castelán. Convenio de colaboración cultural entre Consellería de Cultura, Educación y Ordenación Universitaria y el Ayuntamiento de Cambados para realización del tercer certamen Francisco Asorey, en castelán únicamente. Convenio de colaboración cultural entre la Consellería de Cultura, Educación y Ordenación Universitaria y la Asociación Cultural Pedagógica Ponte nas Ondas para a realización da muestra de la oralidade gallego-portuguesa y la creación de talleres só en castelán. Hai varios. No Concello de Pontevedra, no momento de implantación deste novo sistema, pois, por exemplo, a convocatoria de subvencións no eido da cultura do Concello de Pontevedra tradúcese completamente, pero o anuncio que se remite ao BOP, pois faise nada máis que en castelán. Inclúe as bases e inclúe tamén a solicitude. As solicitudes presentáronse en castelán, cando son unhas subvencións no eido da cultura, no que é obrigatorio que os documentos, as publicacións, os textos estean en galego, onde se puntúa a defensa do galego e a defensa da cultura galega, e se presentaron en castelán. Cando levan 15 anos presentándose con normalidade en galego. Agás o ano pasado. A ver, cousas que intentarán correxirse porque foi
bueno, pois unha implantación moi rápida, moi traumática e que moitas veces, pois, hai que facer o que se pode. Bueno, podemos ver, non sei se nos dará tempo, algunha... Bueno, 5 minutos escasamente que vamos. Nada. Para o traballo diario dos traballadores dos concellos que tramitamos subvencións que, como vos digo, bueno, é unha parte importante da actividade dos que é unha parte moi importante da actividade dos concellos. Unha carga de traballo pois brutal, porque nos estamos falando de documentos que se teñen que traducir que o mellor pois son de 20 folios e te obrigan a facer unha labor de traducción e interpretación que dá lugar pois eso, a corujos ou a sanjenjos ou a cousas deste tipo. Ademais, é unha traducción absolutamente gratuita, non ten ningunha finalidade, nada máis que unha entelequia que é o dereito de todos a coñecer en todo momento as convocatorias de subvencións que se fan en calquera parte do Estado. E unha cousa que é moi preocupante, que é o ruxe, que leva, pois dende un ano que se implantou o sistema, de que efectivamente ser bilingües é unha carga. É unha carga para o traballo, é unha carga para a actividade administrativa e temos que, hai a que non lle importa traducir e a quen di que temos que traducir, temos que facer eses documentos en castelán por celeridade e porque, pois realmente é o que se determina e para evitar o traballo da traducción. E así estamos. Nada, a plataforma simplemente, vamos a ver, o que vos dicía, que a base de datos eu entendo que é menos cuidadoso co tema da lingua, porque a base de datos é de utilización obrigatoria e a base de datos nada máis que se ofrece en castelán. A interface é en castelán. Non hai absolutamente tipo de remitir estes documentos en castelán ou non. Tamén vos quero dicir que hai algúns, por exemplo, a Consellería de Sanidade, que nada máis que publica en galego. Vale, o sea que hai de todo, cada un pois fai o que pode. A plataforma de contratación do sector público tamén leva este camino de a traducción, pois é mellor facelo en castelán para non ter esta perda de tempo, pero é opcional. Ti podes adherirte de momento, despois cando entre en vigor o proxecto da nova lei de contratos, pois xa se verá, pero ti cando entras na plataforma tes todos os idiomas. Tes a posibilidade de consultalo en galego. A interface está en galego, ainda que despois hai moitos erros de traducción ou cando vais profundizando non atopas todos, pero podes adherirte, podes ter a túa propia plataforma adherida á plataforma do sector público. Esa polo nome, Plataforma de Contratos do Sector Público, base nacional de subvencións. É un pouco así, pero este camiño sí que é preocupante. Prevese, ademais, no anteproxecto de lei de contratos a creación dun rexistro de contratos. Pois é igual. Vale, remataches? Penso que sí. Sí. Pois moitísimas grazas ás dúas.